Cada xesto, por moi pequeno que sexa, conta. En Vilagarcía, a Protección Civil está a recadar material de primeira necesidade para enviar a Ucraína. Hoxe estiveron en Vilaxoán. Que viña máis xente, que dona alimentos, que dona roupa, o que sei o que tiñan que donar. Para a xente, para que non pase fame, e non pase fría, non pase nada. Eu truxen medicinas, truxen medicinas agora e máis tarde aportarei tamén algo de alimentos. Sobre todo alimentación e higiene, sobre todo é o que máis está traendo a xente. Algo de medicación tamén, pero bueno, sobre todo a maior parte é toda alimentación. Este grupo de voluntarios é o encargado de recoller e organizar as doazóns. Clasifican as caixas por alimentos, produtos de higiene ou medicamentos. Agora que estamos facendo, xa unha vez que recollemos, o que xa facemos é o clasificado, xa para que non teñan que perder tempo. Logo o paletizaremos xa por segunda tipoloxía dos produtos que sexan e os trasladamos ás instalacións da empresa Función Rei e eles son logo os que se van a encargar de trasladalo ao destino. Dende a Protección Civil celebran a solidaridade que está a demostrar a veciñanza. Hoxe estamos vendo que a acollida, a solidaridade e a colaboración está sendo fenomenal. Moitísima xente e moitísimos produtos. De feito, xa acabamos de ter que levar un viaxe de tanto o vehículo cheo como o remolque. E a xente que doa anima a que todo o mundo aporte o seu grande area. Porque vexo injusto o que están facendo con ese país. Entonces, pois eu, como ciudadana, vexo ben que todo o mundo colabore e axude o que está pasando o pueblo ucraniano, porque o que lle están facendo non é xusto. Para mí non é xusto. Claro, porque a mellor aquí tamén nos pode pasar mañán a nós. Quen sabe o que pode pasar? Porque isto está se poñendo moi mal. Hai que colaborar coa xente. A campaña solidaria de Protección Civil de Vilagarcía vai continuar mañá co posto solidario instalado na Praza de Galicia. O mércores van o trasladar ata a Praza da Liberdade de Carril.